plásticos casi 4 toneladas, téxtiles 120 kilos, metais 1000 kilos, goma 4.545 kilos, vidro de cerámica 1.586, produtos naturais 1.342 e outro variado 238. Estes son os datos do lixo que as mariscadoras da Confraría de San Martiño do Grove retiraron de bancos marisqueiros e praias en tan só unha xornada de limpeza no 2022. Foi no marco da iniciativa Mar sen lixo, que tivo unha segunda edición neste 2023. Este ano, en 2 días, recolleron 12 toneladas de residuos. No 2022, o residuo que máis se retirou foi goma, seguido de plástico e po terceiro vidro e cerámica. Como vos comentaba, moitos cabos, restos de redes, moitísimo neumático, restos de tellas. E no 2023, en cambio, o primeiro residuo que atopamos é produtos naturais, vidro, cerámica e plástico. En total son 61 toneladas de lixo, un balance que reflicte no caso do Grove unha problemática que se dá a nivel mundial. A presenza de residuos é cada vez maior nos océanos. Hai informes que dicen que en el 2050 podría haber más plásticos que peces en el mar. Esto supone que más de 150 millones de toneladas de plástico están ahora mismo en nuestros océanos, lo que significa 8 millones de toneladas de plástico en el océano, lo que significa estar vaciando un camión de basura cada minuto en nuestros océanos. A iniciativa financiada polo Fondo Europeo Marítimo de Pesca está enmarcada no Plan da Consellería do Mar, Mar Limpo. O proxecto foi medrando en este 2023, presentáronse ata 13 iniciativas de recollida de lixo mariño en toda Galicia, con preto de 900 profesionais do marisqueo participando. De todos, a proposta Mar sen lixo do Grove foi a máis numerosa. Sí que se vía que había bastante basura, e que era unha pena que elas non aproveitaran, en este caso o sector, esas axudas para, por un lado, limpiar as playas e, por outro lado, ter unha fonte tamén máis de ingreso, descansar un pouco as playas, o que é o tema do marisqueo, e elas poder sacar eses residuos a cambio dunha compensación. Pero as máis de 400 mans das mariscadoras do Grove non son suficientes para loitar contra esta problemática. É fundamental contar co compromiso de toda a cidadanía. Por iso, Mar sen lixo incluiu varias actuacións dirixidas a concienciar non só o sector do mar, senón tamén a toda a veciñanza. As mariscadoras non botan escombros, as mariscadoras non botan neumáticos, as mariscadoras non botan restos que aparecen por aí. Dicirlle á sociedade en xeral que é un traballo de todos, que non só é o sector do marisqueiro porque vivan do mar os que teñen que facer ese traballo. Porque tal e como advirten, dun xeito ou doutro, todos dependemos do mar.